Hai 2 anos, en outubro de 2023, unha veterinaria do Refuxio de Bando alertaba dunha realidade incómoda. Cans e gatos vivindo pechados en espazos en liberdade e sen contacto humano. Un refuxio convertido nun cárcere. Outubro de 2025. O can Gosu intenta atacar unha traballadora mentras limpa o seu canil. Días máis tarde, prodúcese outro ataque e un operario é ferido. Convócase unha reunión urxente para decidir o seu futuro, pero o que parecía un casullado remata nunha decisión moito máis grave. Non un, senón 3 cans acaban condenados á eutanasia. A paradoxa é cruel. A mesma profesional que no 2023 denunciaba o sufrimento dos animais e agora quen asina a súa sentenza. 2 deles nen sequera teñan antecedentes de agresividade. Durante este tempo, ningún informe solicitou o apoio de etólogos nin expertos en conducta. Os animais foron illados, privados de relación e de esperanza. Kaiser leva 10 meses encerrado nun canil, 10 meses sen contacto, sen xogo, sen futuro, e mentras tanto o padroado opta polo camiño máis sinxelo, o sacrificio. E a lei é clara, prohíbese o sacrificio por problemas de comportamento que poidan ser reconducidos, mais en Bando non se tentou reconducir nada. Voluntarios e protectoras ofreceronse a pagar adestradores, a colaborar con profesionais e buscar alternativas, e sempre recibiron un non por resposta. Non se lle deu opción, non se lle deu voz, non se lle deu tempo. Por iso, dende Bolaván, Voluntariado Activo de Bando, un colectivo de persoas que colaboran no refuxio e loitan polo benestar dos animais xunto cos padriños, madrillas e moitos protectores, din alto e claro, non ao sacrificio, si a unha xestión ética, transparente e con humanidade.